unha zona... Sí. E despois a ali vai hasta o cementerio, que é outra zona, unha punta a outra. Bueno, pois ano tras ano é un honor estar presentando un ano máis esta festa, que ano tras ano queremos que se vayan incorporando cousas novas, que cada ano vaya sendo un pouquiño mellor, en eso estamos. Así que eu aquí hoxe pois teño que agradecer enormemente pois as institucións que fan posible que esta festa cada ano pois se siga celebrando, como é a Xunta de Galicia a través de turismo, a Diputación, a gran colaboración que fai, tamén a banca. Que é unha máxima que ten a Diputación, colaborar e cooperar cas tradición. E esta festa do peixe de Bande, que xa vai da 54 edición, xa é un clásico das festas da provincia de Ourense. Son un conxunto de festas que se españan por a provincia de Ourense, e, bueno, un pouco como decía Rosendo, colaboración institucional, parabéns ao Concello de Bande, patrimonio, historia, natureza e, como non, peixe.